Imos coa información deportiva. Ana Peleteiro colgouse un novo ouro no triplo salto, nesta ocasión nos campeonatos de España. A de Ribeira saltou ata os 14,27 metros para proclamarse campeoa nacional. As competicións non se deteñen e a menos dun mes para o comezo dos Xogos Olímpicos de París, Ana Peleteiro segue a sumar éxitos. Esta fin de semana, la Nucia acolleu os campeonatos de España de atletismo ao aire libre, onde a de Ribeira amosou unha boa versión para proclamarse campeoa no triplo salto. A atleta foi de menos a máis na competición, aínda que esta evolución en terras valencianas non cumpriu as súas sempre altas exixencias competitivas. O seu primeiro salto serviu para coller sensacións e brincou ata os 13,07 metros. No segundo intento mellorou ata chegar aos 13,56, aínda que Peleteiro amosouse contrariada con este salto. O vento sopraba ao seu favor no terceiro, no que alcanzou os 13,86. Logo dun nulo no cuarto, colleu impulso para o quinto, onde pasou dos 14 metros para aterrar nos 14,20. O mellor reservouno para o final e impulsouse ata os 14,27 metros, sinónimo dun novo ouro para a de Ribeira, que se proclamou campeoa de España por 7ª vez. Agora Peleteiro prepara a súa segunda participación nos Xogos Olímpicos. A ribeirense chegará a esta cita como campeoa europea e de España, e con unha meta marcada, volver con medalla e a poder ser de ouro. Obxectivo para o que traballa man a man co seu adestrador Iván Pedroso.